Ata o ano 2014, o mosteiro de Monte de Ramo albergaba o colexio público da localidade. Cando pechou, os seus libros foron parar as caixas nun rincón. Os libros que había aquí na biblioteca retiráronos e subíronos ao que era o laboratorio do colexio. Entonces eu entereime de que estaban ali, abandonados, todo trasteados, sin clasificar, nin ordenar, cheo de polvo e de humidade, e ofrecíme voluntaria para montar de novo a biblioteca. Isto foi no 2022, montei na arriba, pero é un sitio moi reducido, moito máis reducido que este, onde estamos agora, a original biblioteca do colexio e a antiga sala capitular dos monxes do mosteiro. Entonces propuxenlle ao alcalde de baixala, que me axudase algunha xente a trasladar todos os libros. Eu fomos baixando, metendo en caixas ordenadamente, porque xa tiña todo ordenado e clasificado, para non ter que volverlo a ordenar. Axudaronme duas tardes unhas cuantas mulleres do pobo, e despois, xa unha vez con todo o material aquí, xa me encarguei eu de volver a montar todo de novo, para que quede aquí unha biblioteca en condicións, a biblioteca municipal, é moito máis cómoda que ter que subir arriba para xente maior, para os neniños, e agora o que fai falta é que se lle dé uso. Licenciada en Filoloxía Clásica, Amelia sempre estivo moi vinculada á súa terra. Foi guía, traballou na oficina de turismo e no Centro Comarcal de Caldelas e implicouse na vida cultural e social do concello desde a Asociación de Mulleres e mesmo como concelleira.